A situación nas conserveiras está se vendo afectada polo paro do sector do transporte. Nestas instalacións de conservas de Cambados levan dende a semana pasada arrastrando unha dobre problemática. A materia prima non entra e o produto final non sae. Está nos dando moitos problemas a hora de poder enviar mercancía. Obviamente, tanto a hora de enviar mercancía como a hora de suministrarnos de mercancía. O produto queda aquí almacenado á espera de ser distribuído, un problema que de prolongarse moita folga implicará despois un colapso nos repartos. O que estamos facendo é, telos preparados para en canto se poida, pois poder enviálos. Que pasa? Que canto máis se tarde, máis colapso vai haber despois nas empresas de transporte, obvio, eso é así. Os clientes van ter que ter paciencia para poder despois enviar. Eu creo que se vai a tardar uns días en poder servir con normalidade. Nesta planta están a empregar produto conxelado ante a falta de frescos. Manteñen unha liña de atún e outra de lura, pero están perdendo de traballar con outros produtos, como é o caso do ourizo. Con todo, polo de agora nesta conserveira manteñen o ritmo habitual, con case medio cento de traballadoras en activo, confiando en que a situación volva ao reco canto antes. De momento non baixamos o ritmo, é dicir, cando baixemos paramos. O que non podo é arrancar unha fábrica con a mitad do personal ou a medio gas, porque xa te digo, o precio da luz, o precio do gas é tan alto que non compensa ou fabricamos ou non fabricamos, non podemos estar a medias. E os altos prezos da luz ou o gas hai que engadir a suba dos envases ou do aceite, no caso do de xirasol motivado pola guerra de Ucraína. Está empezando a haber escasez e o pouquiño que hai está a un precio que para nós, inda que usamos moi poquinho girasol, porque o que máis usamos é aceite de oliva, é un precio totalmente exorbitado, encarecería o produto moitísimo. Eu creo que vai a repercutir directamente no consumo neste caso das conservas, que é o que facemos nós, non? Na conserveira recoñecen estar tomando decisións día a día, con todo marcan como data tope o mércores da semana que ven para ter que tomar medidas drásticas. Din que se para daquelos problemas do transporte non quedaron resoltos, haberá que deter a produción e as traballadoras terán que ir para casa.